Para calcular a forza resultante neste exercicio, o primeiro que vamos a ter que facer é descompoñer todas as forzas nas súas componentes X e Y, posto que senón non se vai a poder desenvolver este exercicio. Entón, este exercicio, como no anterior, se van a desenvolver por distintas etapas. A primeira etapa, transformar todos os vectores, é dicir, todas as forzas, en componentes X e Y, de tal xeito que teñamos 3 forzas no eixe X e 3 forzas no eixe Y que serán moito máis sinxelas de sumar que non directamente como están agora as forzas. Polo tanto, o primeiro que vamos a facer é descompoñer o vector ou forza A en su componente F sua X e F sua Y, tal como aparece dibuixado. A forza B na súa componente F sub Y e F sub X. E a componente C na súa componente F sub CY e F sub CX. Vese claramente xa como van a estar dirixidos os distintos vectores ou as distintas forzas. Polo tanto, xa poderíamos saber que F sub X vai a ter un valor positivo, F sub X e F sub CX van a ter valores negativos e F sub Y vai a ser positivo xunto con F sub Y e a única que é negativa no eixe Y vai a ser F sub CY. Polo tanto, o primeiro que imos a facer é atopar as componentes X e Y dos tres vectores A, B e C. Para calcular as componentes F sub X e F sub Y das forzas faremos uso das funcións trigonométricas. O coseno de alfa nos permite relacionar o cateto contiguo F sub X coa hipotenusa e o seno de alfa nos permite relacionar o cateto oposto F sub Y coa hipotenusa, que é F. Polo tanto, poderíamos a calcular todas as componentes F sub X e F sub Y para todas as forzas. Para A, dado que a forza son 200 newtons e o ángulo son 30 grados, calculamos que F sub X sub A multiplicando 200 polo coseno de 30, 173,20 newtons. E F sub Y A do mesmo xeito, pero ubicando o seno de 30. 200 por seno de 30, 100 newtons. Faremos o mesmo para a forza B de 300 newtons e para a forza C de 155 newtons, tendo claro os ángulos de 55 grados para C e de 45 grados para B. Xa temos calculadas todas as componentes da forza A, da forza B e da forza C. Se nos fixamos, aparecen todas con valores positivos, pero no dibuixo vemos que claramente hai algunhas que teñen valor positivo e valor negativo. A hora de facer despois o cálculo das forzas resultantes por eixos, é preciso ter en conta en que sentido se atopaban. E así, F sub CY é negativa porque vai cara abaixo, F sub CX e F sub X tamén son negativas e isto se lle dará cando teñamos que resolver os exercicios. Refacemos, por tanto, o exercicio, pero tendo únicamente en conta as componentes X e Y das distintas forzas, de tal xeito que agora simplemente terei que facer o cálculo da resultante no eixe X e o cálculo da resultante no eixe Y. Darame, por tanto, unha única forza no eixe X, unha única forza no eixe Y, que posteriormente, aplicando Pitágoras, poderei calcular cal é o valor desta forza resultante. Polo tanto, que imos a facer agora? Calcular cal é a componente X das forzas e cal é a componente Y da forza. Para o eixe X temos unha forza que ten un valor positivo, que é F sub X, de 173,20 newtons, e temos dúas forzas de sentido contrario, é dicir, negativas, menos 212,13 e menos 109,60. Isto fai que a forza resultante final sexa unha forza negativa que vai en dirección esquerda, dando un valor de menos 148,53 newtons. Facemos o mesmo para o eixe Y. Neste caso, temos dúas forzas que teñen sentido positivo, xa que van cara arriba, F sub Y, F sub Y, e unha que vai en sentido negativo, F sub CY. Polo tanto, o que vamos a facer é expresar o sumatorio destas forzas tendo en conta cales son os signos das forzas, dándonos un valor positivo de 42,5
16 newtons. Xa temos, por tanto, as dous componentes X e Y da forza resultante. Rx con un valor negativo, que teremos que expresalo así no sistema cartesiano, e Ri con un valor positivo. Que facemos agora? Escribir as componentes Rx e Ri no sistema cartesiano, tendo claro o signo Rx negativo e Ri positivo, para a posteriori calcular o vector resultante ou a forza resultante aplicando Pitágoras. Dibujamos, por tanto, os vectores na orientación adecuada. Ri cara arriba, Rx cara á esquerda, aplicamos a regla do paralelogramo e calcularemos a resultante. Neste caso, xa temos dibuixado gráficamente canto vale R. Para calcular o módulo, aplicaremos Pitágoras. Xa sabemos cuánto vale el módulo de R, 154,40 newtons. Ahora temos que saber canto vale o ángulo alfa respecto ao horizontal, xa que é o que vai a determinar a dirección desta forza resultante. Para calcular o ángulo alfa faremos uso das funcións trigonométricas, neste caso do seno de alfa, que calculábase como cateto oposto R sub I respecto á hipotenusa R, 42,16 entre 154,40. Isto me vai a dar o valor do seno de alfa, pero eu que realmente quero coñecer é alfa, polo tanto farei a inversa, arcoseno de 0,27, dándome un ángulo de 15,66 grados.